Tras máis dun ano con problemas no cobro dos seus salarios, os traballadores de Celso Míguez decidiron saír hoxe á rúa para defender os seus dereitos. A empresa leva 3 meses en abonar as súas nóminas, ademais das 2 pagas extraordinarias, unha situación que afecta a uns 90 traballadores. Sabemos que económicamente a empresa ahora mismo ten un montón de problemas, pero os traballadores tampouco poden seguir indo a traballar sin cobrar os seus salarios. Entón, en asamblea decidiron que tiñan que dar un paso adiante e salir á rúa porque xa a situación, moitos casos persoal, xa empezará a ser insostible. Os traballadores de Celso Míguez están fartos das continuas excusas recibidas por parte da empresa e piden unha solución de inmediato. Levamos unhas cuantas asambleas, reunións e demais, tanto do comité como cos sindicatos e ca empresa, e sempre nos van dando largas, que a ver si veñen inversores, que a ver si tal, pero as cousas non chegan. E dende setembro levamos oindo a mesma retaíla de van a vir inversores, van a vir cartos, pero os cartos aos traballadores non lle chegan. Non sei se lle chegan a eles ou non, pero aos traballadores non. Os sindicatos aseguran que esta situación debe ser unha mala xestión por parte da empresa e por iso exixen que se elabore un plan de viabilidade. Ante os problemas hai que tomar medidas, é dicir, os sindicatos lle vimos dicindo que aquí ten que haber un plan de viabilidade para plantexar medidas a corto, a medio e a largo plazo. Todo o mundo reconoce que ten que facerse ese plan de viabilidade, incluso o auditor, que é unha persona allea que lle acaban de entregar as contas auditadas e co que nos reunimos con el en Vigo, pois tamén coincidía que aquí o que había que facer é un plan de viabilidade. Entón, claro, non hai e non se sabe, é dicir, aquí están tratando de resolver as cousas atallando os problemas día a día e así non se vai a ningún lado, porque o problema é que non hai horizonte, non? Nos vindeiros días, os traballadores celebrarán unha asamblea para analizar cales serán os seguintes pasos a seguir.